Imos falar agora de loita porque as dúas representantes galegas no torneo internacional Gibson en Suecia acadaron medallas a pasada fin de semana, demostrando que continúan rendindo a un gran nivel e dando pasos cara adiante na categoría de menos de 62 kilos. Nerea Pampín foi medalla de prata e na categoría de 65 kilos Lidia Pérez foi medalla de bronce despois de facer un concurso moi completo e de acadar grandes resultados en combates que demostran que a loitadora pontevedresa está nun gran momento de forma, apuntando a retos mayúsculos que veñen por diante nesta temporada 2023. Lidia Pérez, que tal? Boas noites. Boas noites. Parabéns por esa medalla de bronce nun torneo no que houbo que afrontar combates contra rivais potentísimos. Moitas grazas. Bueno, sí, a verdade, a competición non estuvo mal. Non estou super contenta coa miña competición porque os dous combates que ganei non considero que foran combates super complicados e que puiden, quizáis, haber loitado mellor. E o combate que perdín contra a representante xaponesa tamén penso que era un combate que puiden haber peleado mellor. Que faltou nese combate para poderse poñer na gran final, nesa semifinal, para derrotar a xaponesa? Un pouco falta de coñecemento de estar acostumbrada a loitar con elas, porque ao final loitan moi diferente, teñen unha actitud moi atacante, buscando seguido os tobillos, conseguín defenderlle a primeira vez, pero ela seguiu atacando e cando xa levaba 3 ou 4 ataques hubo un momento no que me pillou e non hubo nada que facer. Xapón na loita femenina é case que, digamos, que o país referente, non? É o país que máis deportistas no top nun campeonato do mundo, nun Xogos Olímpicos pode situar, non? Sí, sobre todo en femenina, normalmente nun campeonato do mundo pode haber 7, 8 medallistas facilmente, de 10 pesos que hai. A experiencia en Suecia, onde estivestes tamén adestrando uns días nunha concentración, aparte desa medalla e de seguir dando pasos cara adiante, que valoración faz? Pois a ver, foi bastante duro porque estivemos só 3 días adestrando ali, polo tanto, como a concentración foi moi corta, trataron de facer todo o que poidéramos e aproveitar eses 3 días. E foi moita caña, a verdade, pero creo que aproveitamos e que agora toca descansar uns diñas na casa e outra vez darlle. Que é o que máis aprende neste tipo de concentracións? Donde crees que podes mellorar máis? No aspecto físico, no táctico, na adecuación incluso psicolóxica a competir e a traballar a diario con moitas das mellores do panorama mundial? Sí, sobre todo tácticamente e a hora de medirte en como estás en canto ás mellores loitadoras do mundo do peso, no meu caso nos 62 kilos, máis ou menos comprobar como te atopas, onde estás e poder situarte e mellorar tácticamente. Lidia, agora toca uns días na casa e depois outra concentración xa en Francia, en París, non? Sí, agora estaremos en casiña 5 ou 6 días e outra vez vamos 10 días a París para continuar coa preparación de cara ao Campeonato de Europa. Que ese é o primeiro gran reto desta temporada, non? Ese Campeonato de Europa. Sí. Como ves ou como afrontas este ano 2023 ese Campeonato de Europa como primeiro gran reto? Con que opcións te ves? Pois a verdade é que teño moitas ganas porque este ano creo que estou demostrando que podo loitar de tú a tú con calquera loitadora do meu peso e que o que me faltaba era chegar a ser capaz de facer isto para poder ganarlle a calquera das boas que hai no peso. Entonces, a verdade creo que conseguín poder loitar con elas de tú a tú e agora que teño esa confianza só hai que sair ese día, levantarse co pé dereito e ir a por elo.
Era un paso que che faltaba por dar, ese de máis alá de gañar o combate nun momento determinado, como falábamos agora, por exemplo, en Suecia, de gañar ou perder, pero si verte competitiva e capaz de poder loitar e puntuar ante calquera das rivais. Sí, claro, por exemplo, na antigua competición que fixemos fai 2 semanas en Croacia, no Ranking Series, enfrenteime a Taibei Yusein, que é terceira olímpica, campeona do mundo, campeona de Europa, e poder aguantar con ela 2-0 hasta o final do combate, queras que non, eso dache moita confianza, porque 2 puntos falos nos últimos segundos, se queres. Eu tiven que arriesgarme, non acertei, e perdín outros 2 puntos, pero dache posibilidades ata o último momento. Entonces eu creo que iso é bastante importante. E aínda perdendo psicolóxicamente, non? Unha sai reforzada e colle confianza, non? No que pode facer en que non está tan lonxe das mellores. Sí, a ver, por un lado sí, por outro lado tamén penso que, como dicía o noso antigo entrenador Sasa, ela tampouco necesitou máis para gañarme, non? Ao final, igual se ela tivera que apretar máis, podería habelo feito. Pero sí que é verdade que che dá algo de confianza, decir, bueno, se esta entrada chega a sair ben, puiden remontar o combate. Cando temos o campeonato de Europa, Lidia? A finais do mes que ven, de marzo non, de abril. A finais... Do 17 ao... Sí. A finais do mes de abril. Vas competir algo máis antes dese campeonato de Europa? Entendo que sí, a falta de 2 meses. Ademais desta concentración en París, que tes planificado para chegar ao 100% ao campeonato de Europa? Pois polo momento non hai moitas competicións ás que poder asistir. Vamos a ir á concentración esta de París e logo veremos que podemos facer, pero polo de momento non temos máis actividades programadas ata despois do Campeonato de Europa, que sí que hai varias programadas co fin de preparar o Mundial clasificatorio. Claro, porque ese sí que é o gran obxectivo da temporada, é a primeira ventá de clasificación olímpica, e aí sí que hai que chegar ao 100% co obxectivo, pois, por que non, de poder estar entre as mellores e de dar a sorpresa. Non é doado, pero todo o que estamos falando agora, Lidia, reforza, supoño que un pouco máis a túa idea de, pois, ou a túa ilusión, non, de poder estar nuns Xogos Olímpicos en París. Sí, a ver, doado sabemos que non é, pero obviamente eu teño, esa é a miña ilusión e vou loitar por poder conseguilo. E en caso de non ser así, sempre o digo, sería Os Ángeles 2028, pero bueno, intentaremos que sexa París. Sí, home, claro, intentaremos, temos esperanza en que sexa París. Lidia, moi ben tamén o rendemento nestes últimos meses de Nerea Pampín. Estades as dúas dando un salto cara adiante, tamén lograban a medalla en Suecia, categoría 65 kilos. Eu creo que é unha moi boa noticia tamén para a loita galega e para a loita española, non? Sí, a verdade é que está facendo moi ben, e o único que demostra isto é que o traballo se está facendo ben, non? Ao final, as cousas están saíndo ben, estamos indo hacia adiante, que é o importante, así que moi contentas, a verdade. Vai un pouco por onde ti crías a evolución, o teu camiño. Non sei se en algún momento incluso unha chega a ter dúbidas de que o mellor non é capaz de seguir avanzando, seguir evolucionando, ou se temiche a quedarte incluso estancada. A ver, esas cousas sempre che pasan pola cabeza, pero ao final eu creo que cando tes o obxectivo tan claro, tes que buscar a forma, non? Eu sí que é verdade que moitas veces lle dou voltas a isto, pero sempre trato de buscar a forma de como poder melloralo, de como poder cambiar, rompo a cabeza aos meus adestradores con isto e ao final pois imos atopando solucións e seguindo hacia adelante.
Seguindo hacia adiante, coa mirada posta claramente en París 2024, con moitos retos nese camiño, pero tamén sen se agobiar, non? Como decía, se non é París, non hai que pechar a porta a seguilo intentando, e ti por idade, pois tampouco Los Ángeles sería tarde, non? Non, claro, por iso, ao final hai que disfrutar do camiño, porque senón tamén é difícil chegar, e disfrutando do camiño, intentar conseguir o máximo que podas, e saber que se non é esa, pois, cando teña que ser para ti, será. E o que queda claro é que este tipo de concentracións como a que ides levar a cabo en París ou a que levastes en Suecia, ao final é importantísima para vos, non? Para medrar e para tratar de adestrar cun grupo de élite e cantas máis opcións podades ter, seguramente mellor para incrementar o vosso nivel. E ao final, na loita necesitas ter diferentes sparrings e cambiar continuamente, porque cando a xente coa que adestras habitualmente che coñece ben, xa é máis, cada vez é máis difícil. Entonces, ao final, sempre está ben viaxar a outros países, enfrentarte tamén coas rivais que vas a competir habitualmente. É que é evidente, non? Se sempre traballas coas mesmas persoas e non tes esa diversidade, non? De capacidades e de rivais, é moi difícil mellorar e é moi difícil seguir dando pasos cara adiante e seguir progresando. Lidia, queríamos simplemente darche a noraboa como representante desas dúas galegas que estivestes en Suecia e que lograstes esas dúas medallas. Lembramos Lidia Pérez, medalla de bronce categoría 62 kilos, e Nerea Pampín, medalla de prata na categoría de 65 kilos, e darche ánimo e forza pro que ven por diante, primeiro con ese europeo como, bueno, pois como gran reto para este inicio de 2023. Unha forte aperta, noraboa, e como sempre, moitísimas grazas por estar aquí con nos no Galicia en Xogo Olímpico. Lidia, boa noite.